O 12 de agosto, unha parella de policías visitan unha casa e nos comunica que vayamos a Ferrol, que pasou algo importante, que debemos ir ali. Entón, ouvimos voces na rúa, asomámonos e vimos que estaba rodeada a casa. Son moitos. Mentre escoitábamos pois a ráfagas, sempre estabas pensando, bueno, pois sigue vivo. Estou vendo a televisión e escoito a noticia dun tiroteo no Ferrol, non me fixo falta nada máis. Fui á casa destes e, bueno, tardaron a abrir e de repente abriron as portas e seis metralletas así. E eu, de verdade, entrei contentísima na cadea, porque me dixen, a donde vas tan contenta? Porque para mí era o fin dos interrogatorios. Eles foron os primeiros que a primeira xeración de xoves que se forxou na loita dos 68, na loita labrega, na loita universitaria e na loita obreira. Partimos de nada. Buscamos elemento humano, buscamos cobertura, buscamos alternativas. Nosa intención era que non quedase un sector social sen unha alternativa. O actual régime non aceptou para nada de principio que ningún asesinato do tarde franquismo fora un asesinato.